Moi boas, son Fran da Lobeira. Co gallo dos 24 encontros para a normalización lingüística, o Consello da Cultura Galega ofreceume a grande oportunidade de poder falar co ilustrador, mestre e editor Kiko da Silva, a ilustradora, urban sketcher e música Laura Romero e o pintor e muralista Joseba Muruzábal no tocante á lingua nas súas respectivas disciplinas. E disto vai ir a palestra Artefacto, moderada por Anxo Sobriño. E primeiro de nada, achegouvos máis a lingua o desenvolvemento das vosas disciplinas artísticas? A min sí, porque eu non son galega de nacemento, vale? Eu nací en Alicante, teño a mitad da miña familia en Barcelona. O que me axudou foi ir pouco a pouco empregando galego, non? Primeiro nas miñas redes sociais, despois en todo o que tivera que ver ca escrita, emails, proxectos, dosieres, todo eso. E despois no profesional, vale? Que sempre todos os, bueno, actividades, talleres que fago, sempre os fago en galego, e relacionados coa cultura galega e pouco a pouco máis no persoal. Pois a verdade é que sí, porque, bueno, eu son neofalante e cando decidín comezar a falar galego, pois a verdade é que foi por motivos puramente ideolóxicos, non? E a verdade é que despois a nivel de producción de obra, eu creo que sí, que temos unha canle literaria e de banda deseñada moi moi grande aquí en Galiza. O único problema que temos é que non hai tradición editorial, non? Realmente, cando buscamos de que falar, sempre estamos a buscar fora do nosa contorna, pero realmente as cousas máis interesantes e as que van a sorprender máis ao resto do mundo son as que para nós pois son cotiás. Home, totalmente. É un vínculo clarísimo. Como que antes non falaba galego nin de coña, vamos. Agora sí, xa me arranco. Cando comecei esta serie de Fenómenos do Rural, que foi a que me acercou a lingua galega, falaba realmente mal o galego, porque non era algo que practicase nunca. Na miña familia nunca se falou galego. Na zona onde me criei tampouco se falaba galego. E o contacto que teño co galego pois é de amigos meus que fixen aquí en Santiago. É o contacto real que teño dende que vivo aquí. Ata ese momento, as miñas relacións case todas eran con castelano falantes. É certo que dende que fago Fenómenos do Rural, evidentemente, cando digo primeiro ao principio a ver as mulleres, pois tiña dificultades para expresarme, porque tiña que pensar máis despacio, pensar dúas veces, saber se o dixen ben ou dixen mal. Ás veces, bueno, isto aínda me pasa agora, vou a casas de mulleres que teñen moita retranca, pillo fatal a retranca, xa lles digo, ai, ríense moi moitísimo, claro, porque non pillo unha. Oe, notades que o público aprecia máis os vosos traballos por estar estes en galego ou por estar relacionados con Galiza? Bueno, noto que hai un agarimo por parte da xente que por exemplo, me siguen en redes sociais, non? De usar a miña lingua. É certo que sempre hai algún que protesta, non? Pero realmente sí que atopei moitísima xente que agradecía xa non solamente facer a viñeta en galego, sino tamén despois expresarme en galego no meu día a día. Aparte que para xente que protesta tanto, hai un botonciño en Twitter e en Facebook que pon traducir. Entón, sí, se llegan a traducir, poden facer unha traducción de calquer idioma, incluso do chinés, ¿no? Penso que sí. Penso que, bueno, todos os artistas que traballamos con a idiosincrasia de Galicia, pois aquí temos moita máis facilidade para facer que o que facemos pois guste, non? Bueno, eu teño o texto que ven sendo o título e os títulos é que os fago en galego. É moi curioso isto. Título... E por que a explicación en castelán? Porque non sei escribir. Bueno, xa estou aprendendo a escribir, porque tamén comecei que co de Fenómenos do Rural foi todo un avance en moitos terreos. Foi un avance na lingua, foi un avance na escritura, porque vin que a parte quizá máis importante que a imaxe era a testemunha da vida destas mulleres, non? Que había que deixala por escrito, pero claro, escribo en castelán porque me sale de forma natural e non me sale de forma natural en galego. Eu creo que sí, no caso das músicas galegas ilustradas, vaya, porque como é un proxecto dedicado á situación das mulleres na música en concreto en Galicia, non músicas galegas según que ponga un papel, porque eu son a primeira que non son galega, refírome pues, relacionado con Galicia, pues sí que tuvo como moita acollida e despois todos os traballos e as actividades que fixen e que vou facendo despois, ¿no? Como facer, non sei como contar, é unha actividade que consiste nunha
realización dunha ilustración en directo, mentres vou contando un pouco a historia das mulleres. As que estás ilustrando. Sí, non exactamente, porque senón non me daría tempo. É un pouco contar a historia da música en Galicia dende a perspectiva das mulleres. É un pouco eso. Entón, eu creo que no caso das músicas galegas, tanto no proxecto como todo o que fago despois, sí que se aprecia moito que sexa, ¿no?, cousas relacionadas con Galicia. Notades carencias na difusión das creacións artísticas en galego ou daquelas que están relacionadas con Galiza? Pois non sei, en literatura non teño nin idea, en pintura, pois como non ten nada que ver coa lingua, penso que non ten nada que ver coa lingua, pois non o sei. Sí, pero é dicir, a túa pintura, por exemplo, ti crees que a pintura dos pintores galegos xa sexan contemporáneos, xa sexan de outro tipo de estilos, ¿no? Crees sí. que ten a difusión que deberan ter ou hai sí, por suposto. Sí. É que eu xa non creo que teñas máis privilexios por estar pintando en Madrid que por estar pintando en Galicia. Quero dicir que penso que nese sentido, porque estamos falando dunha imaxe, non estamos falando dun idioma, que sí que aí xa hai barreiras, pero a imaxe é universal. Eu, aos pintores, nese sentido, temos sorte porque eu penso que máis coas redes, se faz un bo traballo e traballas nas redes, que iso é outra cousa, podes ter a mesma difusión cunha persona que este pintando en Tokio, Nova York, ou moita máis. No mundo da imaxe non funciona igual que no das letras. Noto carencias, pero sobre todo a nivel de promoción, non? Eu creo que non hai canles onde a xente que busque creatividade en galego poida acudir a elas, non? E é triste que non haxa nin canles públicas. Temos un programa de televisión única e exclusivamente, que é o Zigzag, que está ben, pero non é suficiente, non? De feito, por exemplo, de libros fala unha ou dúas veces a semana, pouco máis, e normalmente votan na TVG a dúas. Eu voto de menos que na TVG xan pois, menos programas de paparotas, non? Máis de cultura, de libros, de música, de entrevistas, ¿no?, de cinema. Eu creo que hai moitísimo talento neste país como para solo estar falando de comer, ¿no? A ver, a cociña é cultura, pero agora vouche dicir, non hai un xaponés que fixo un cómic sobre restaurantes de Tokio, penso que é, ou de Nagasaki, uh-huh. Non sei onde sí, é. Taniguchi, Sí, que o tipo relatou como era entrar nese restaurante, os pratos que pedía, ¿no? E non teríamos que tirar por aí, xa que a paparota é tan importante para os galegos, ¿no? Ten que haber variedade, non? E últimamente o que me atopo é que hai como monotemas e tópicos aparte e unha visión que para nada é a visión actual da nosa terra, non? Eu creo que sí. Empezando por los grandes medios de comunicación que son, bueno, pois a telepública, ¿no?, e a radio. A cultura en galego ten público e ten interés, o que pasa que deberían ser os medios grandes, porque despois hai moitos medios pequenos que sí, son os que están aí a pico e pala todos os días, que sí que deberían abrir un pouco máis os ollos neso. Eu sempre digo, adoito dicir nos meus directos e nos meus vídeos, que a lingua galega, aparte de ser un método de comunicación, porque obviamente é unha lingua, é para comunicarse, non é para bandeirar cousas raras nin nada, sino que é para Chacal. Comunicarse. Aparte diso, para min, a lingua galega é un carretador cultural, é dicir, leva da má moita cultura. Sí, por eso estamos sempre tan preocupados coas estadísticas, ¿no?, que van saindo de que se está perdendo, que cada vez hai menos falantes, toda esta cultura, é como un río que vai arrastrando toda esa cultura e o día que o río se seque morren moitísimas cousas. E sempre decimos, non, de está nas vosas mans, non deixedes de falar galego porque pensedes que ou porque vos digan que non sirve para nada, porque ao revés, de feito abre portas para entenderse con moita xente de todo o mundo. Ata aquí esta pequena introdución, Anxos, agora quedan na túa man.